O Plan de Emprendemento no Sistema Educativo de Galicia, EduEmprende, supón unha aposta clara e firme pola implantación da cultura emprendedora nos niveis non universitarios da nosa comunidade educativa, tan necesaria para mellorar a competitividade das nosas empresas e a empregabilidade das galegas e dos galegos. Constitúese como o marco onde coordinar as sinerxías en materia emprendedora que actúen sobre o sistema educativo ordenando e planificando a súa aplicación. En educación primaria consideramos que todas as iniciativas na innovación educativa son sumamente importantes, polo que creemos de enorme valor un plan de emprendemento a nivel galego incluído na comunidade global europea, por suposto. Os retos a que se enfrontan os países da Unión Europea dentro do novo marco de globalización en que estamos inmersos fan que cumpra incidirmos en plans e medidas que fomenten o dinamismo empresarial dun xeito máis eficaz, permitindo a constitución de novos negocios e de empresas innovadoras e activas. A consecución deste obxectivo levou a introducir nas políticas comunitarias a promoción e o fomento do espírito emprendedor, incidindo na importancia da educación e da formación para o seu desenvolvemento. O Plan de Emprendemento no Sistema Educativo, EduEmprende, xorde en resposta á existencia dunha experiencia previa na comunidade autónoma, da necesidade de sensibilización da comunidade educativa e da contextualización das recomendacións europeas. Eu escollín a asignatura de Economía porque estaba no bachillerato, era unha das optativas do Bachillerato de Ciencias Sociais. Dime conta de que a medida que fun estudiando o ano pasado e un pouco deste, que é moi importante para a nosa vida no futuro, xa que nos ensina a organizar as empresas a nivel tanto económico como a nivel estrutural. E tamén eu penso que é importante que esta asignatura dese en cursos máis pequenos, xa non a eso, senón tamén en primaria, porque axudaría os nenos a pensar os nosos futuros, que queren saber se, por exemplo, van a formar unha empresa, como organizala a nivel económico. Na dinámica de sumar esforzos, cómpre deseñar e ter a disposición un contexto xeral, dentro do cal se poidan desenvolver iniciativas de fomento da cultura emprendedora, coordinar as existentes e aglutinar e aproveitar os recursos das administracións e das institucións, permitindo a planificación das actuacións de fomento do espírito emprendedor en Galicia. EduEmprende vai dirixido a todos os centros sostidos con fondos públicos da comunidade autónoma, que impartan os niveis de educación primaria, educación secundaria obrigatoria, bacharelato, programas de cualificación profesional inicial, ensinanzas para persoas adultas, formación profesional, ensinanzas profesionais de artes plásticas e deseño e ensinanzas deportivas. Diríxese tamén a todos os membros da comunidade educativa, alumnado, profesorado, persoal orientador, familias, centros e calquera outro axente que interveña no sistema educativo e poida incidir na cultura do emprendemento e a empresarialidade. A Consellería de Educación e Ordenación Universitaria potencia nas etapas educativas, desde a primaria ata o bacharelato e as ensinanzas profesionais, o fomento do espírito emprendedor e empresarial como unha competencia básica que o alumnado terá que desenvolver, ben dun xeito transversal ou ben con materias específicas. Yo escogí taller de iniciativas emprendedoras porque te enseña a desenvolverte de manera que puedas salir adelante en el mundo económico, de manera individual, es decir, no siendo una gran empresa, sino una empresa más pequeña. Yo creo que es algo que deberían enseñar en general porque es importante. Para alcanzar esta meta, EduEmprende incorpora un conxunto de obxectivos e iniciativas estruturado en 4 eixes estratégicos, 3 dos cales inciden directamente na sensibilización, a capacitación e a empresarialidade, e un cuarto transversal aos outros,
de coordinación e rendibilización das sinerxías que se producen. Para o desenvolvemento dos obxectivos previstos para cada un dos 4 eixes, recóllense as iniciativas para pôr en práctica nos diferentes niveis educativos. Este plan marco a permitir o establecemento de plans operativos para cada curso académico, onde se recollerán as actuacións específicas. E os plans operativos, para cada curso académico, recollerán as iniciativas específicas que cumpra e determinarán, de ser o caso, o colectivo e a etapa educativa a que se destinen. Eduemprende constitúese como o marco de fomento do espírito emprendedor no sistema educativo de Galicia e establece a estrategia de promoción da cultura emprendedora que a Consellería de Educación e Ordenación Universitaria lle transmitirá á comunidade educativa. Coa colaboración e o apoio da Consellería de Economía e Industria a través do Centro Europeo de Empresas e Innovación de Galicia, BIC Galicia. O obxectivo global deste plan é lograr un avance sensible na cultura do emprendemento no noso alumnado e propor instrumentos que permitan coñecer os logros alcanzados.